Pasamos agora a unha sesión que propón unha reflexión especialmente pertinente, sobre todo tendo en conta o título destas conferencias. Como segue actuando o pasado sobre o presente da lingua galega? O título xa encerra unha idea moi poderosa, porque o pasado non é algo rematado. Pola contra, segue presente nas institucións, nas políticas públicas, na memoria colectiva e tamén na lingua. O pasado continúa proxectándose sobre o presente e condicionando en boa medida as decisións que tomamos como sociedade. E poucas cuestións se exemplifican mellor esa continuidade ca lingua. As linguas gardan memoria de convivencia, pero tamén do conflito, das políticas de promoción e tamén das políticas de exclusión, dos procesos de resistencia e dos esforzos por recuperar espazos perdidos. Por iso, para comprender a situación actual do galego, non abonda con analizar o presente, compre ampliar a perspectiva histórica. As políticas lingüísticas, as decisións institucional e mesmo os discursos sobre a lingua son o resultado dun longo percorrido no que se entrecruzan represión, recuperación, democracia e construción de dereitos. A pegada do pasado maniféstase tamén nas decisións máis recentes. Hai xa 16 anos da aprobación do Decreto 79/2010, coñecido como Decreto do Plurilingüismo, que marcou un punto de inflexión no debate sobre a política lingüística en Galicia e abriu unha nova etapa na reflexión sobre o papel da escola na transmisión do galego e no propio concepto de normalización lingüística. O lema deste curso, Memoria Democrática e Lingua, a quimera da normalización, invítanos precisamente a preguntarnos se é posible entender os retos actuais sen coñecer a historia que os explica. Para axudarnos nestas reflexións, contamos con dous investigadores de referencia. Á miña dereita está Alexandre Pérez Vigo, que é licenciado en Humanidades e doutor en Filoloxía Galega e Portuguesa na Universidade da Coruña. Actualmente é profesor de ensino secundario no IES Fernando Esquío de Neda. A súa principal liña de estudo é o estereotipo antigalego e a galaicofobia, así como as implicacións literarias, históricas e sociolingüísticas destes fenómenos. Na actualidade forma parte dun grupo de investigación lingüística e literaria galega. Ademais da súa colaboración en diversas revistas e da súa participación en obras colectivas, non podemos deixar de nomear Do odio á parodia, o estereotipo antigalego na literatura española do século XVII, do ano 2023. Pedro Pardo de Cela, Vida, Morte e Memoria dun nobre galego, tamén do ano 2023, e Galaicofobia, o desprezo contra o pobo galego ata os nosos días, do ano 2024. Contamos tamén con Ramón Mariño Paz. Ramón Mariño Paz é doutor en Filoloxía Hispánica e catedrático da área de Filoloxía Galego e Portuguesa da Universidade de Santiago de Compostela e investigador do Instituto da Lingua Galega. Durante 27 anos foi secretario e director da revista Verbo, Anuario Galego de Filoloxía. O seu labor docente e investigador céntrase nas cuestións de historia e gramática e historia da lingua galega. Sobre estas materias publicou numerosos libros, capítulos de libros, artigos en revistas científicas e actas de congresos nacionais e internacionais. Voulle dar entón xa a palabra a Alexandre Pérez Vigo. Despois pasaremos a Ramón Mariño e finalmente estableceremos un pequeno coloquio onde poderedes participar, debatir, etc. Sí, creo que se escoita. Ben, bo día a todos e todas. Antes de nada, quero agradecer a miña presenza, aos organizadores e, lóxicamente, a vosa presenza, as persoas asistentes, por estardes aquí e por ter a ben escoitar o que eu vou dicir e o que toda a xente vai dicir. Tamén lle quero dar as grazas aos ponentes e, principalmente, tamén ao profesor Mariño Paz. Desde logo, é tamén un prazer, unha honra estar aquí xunto a él. Ben, o título desta comunicación ou desta mesa redonda
é a pegada presente do pasado, non? Desde logo, pareceme un título completamente adecuado, moi acaído. A pegada presente do pasado, que o mesmo que dicir como o pasado intervén ou como condiciona en realidade o noso presente, non? Por outra parte, tamén é importante falar sobre o que é unha pegada, non? Unha pegada en tanto que unha impresión. E a min isto interésame fundamentalmente porque iso pono en relación con algo que é o estereotipo. E o estereotipo, etimolóxicamente, significa exactamente iso, unha impresión marcada, lóxicamente, fixa, se quer ver desta maneira, e, polo tanto, ten que ver con esas ideas que son moldes, aínda que tamén se poden moldear, que tamén hai unha cosa que despois falaremos, non, sobre isto. Ben, polo tanto, esa dupla dimensión de presente e pasado é un pouco que vai marcar un pouco que eu quero transmitirvos aquí nesta pequena comunicación, non? En principio, seguindo un pouco a estela brillante do profesor Francisco Rodríguez, quero, digamos, falar sobre as luces que temos a día de hoxe dentro do que é a lingua galega, non? A pesar de que moitas veces caemos ou estamos predispostos a caer nun derrotismo, hai, sen embargo, factores que chaman ao positivismo, en certo modo, non? Por exemplo, do que estábamos a falar antes sobre o momento excepcional, en certo modo, que estamos a vivir coa música en galego, sobre todo non coa música se cadra máis tradicional, senón máis convencional, máis urbana. O galego está cada vez máis presente no mundo digital. Pensemos, por exemplo, en Instagram, nas redes sociais, tamén nas plataformas de streaming, aínda que se cadra tamén daría para falar, non? Sobre despois o grau de audiencia que ten, non? Pero as dobraxes de streaming, digamos que son factores, son circunstancias novas que traen positivismo, non? Hai proxectos xornalísticos, caso de Nós Diario, que é o único diario en galego, nacido dunha masa crítica cidadá, incluso tamén as escolas semente, a imitación de outros proxectos dados no País Vasco, na Bretaña, caso de Diguán, caso das Icastolas, que desde logo son importantes. E desde o meu punto de vista, se cadra un dos factores máis alentadores, se quere dicir desta maneira, é a presenza do galego tamén na inteligencia artificial. E chama a atención isto porque se cadra non é a imaxe que inicialmente moitos de nós, ou, por exemplo, da rapazada, pudera ter, non? Falo da rapazada e falarei moito da rapazada, en canto que eu, pois, como docente, e a pesar de tamén ter sido profesor no ensino superior, son fundamentalmente profesor de secundaria e de bacharelato, e, polo tanto, ese contacto cos alumnos, coa rapazada, cos adolescentes, pois creo que, en certo modo, tamén pode enriquecer un pouco esta pequena comunicación, non? Polo tanto, hai síntomas que son moi positivos. Con todo, seríamos completamente cegos se negáramos a emerxencia lingüística que estamos a vivir, ou que está a vivir o noso idioma, non? Isto xa ven denunciado, lóxicamente, tanto pola Mesa como por, organismos nacionais, como a Mesa pola Normalización, pero tamén internacionais e comunitarios. Caso, por exemplo, do Consello de Europa, vale, deses expertos en linguas minorizadas, que desde logo alertan sobre esta emerxencia, non? O plan de 2004 sabemos como está, aínda estamos á espera do que sucederá este mes, non sabemos que melloras ou que cambios poderá traer, pero o que sí que podemos observar, eu como docente, calquera persoa tamén o pode observar, é un declive, un retroceso. Non só no número de falantes, de un punto de vista cuantitativo, senón tamén na calidade do idioma, non? Custa ás veces nunha clase de secundaria atopar, polo menos nunha zona, como pode ser Trasancos, mas tamén fun profesor noutras zonas de Galiza, onde nunha clase o alumnado fale maioritariamente en galego. Claro que custa. E máis, a día de hoxe, gran parte dese alumnado é incapaz de manter unha conversa en galego. E son persoas, moitas veces, víctimas, lóxicamente, dese sistema de asimilación brutal, son persoas que non son alleas ao idioma, é dicir, son fillos
de galegofalantes, e netos tamén de galegofalantes, mas que, digamos que o sistema educativo, digamos que non os acompañou, e máis, frustrou completamente esa competencia. Sobre isto, calquera de nós pode dar un paseo e escoitar a mocidade. Creo que máis ou menos estaremos todos de acordo, polo menos os docentes, e o que vemos diariamente. É tamén unha regresión anual. Nos últimos anos, mesmo é o número crecente de alumnos que, por exemplo, son incapaces dunha realización dunha nivelar, por exemplo. Chama atención. E hai uns anos seguramente ninguén podería pensar nisto, non? Mas todo isto, que ten de causa, non? Falando con algúns outros docentes, moitas veces se fala de que é a globalización a que está detrás disto, é o mundo digital, etcétera, etcétera. Mas esa premisa pode caer se vemos outras realidades semellantes a nosa, en certo modo, ou por menos próximas. Falo, por exemplo, do caso de Óscaro, cuxa competencia entre a mocidade aumentou exponencialmente. Chama a atención, a pesar dos debates que últimamente poida haber, mas falando dunha forma, dun punto de vista porcentual, incrementouse moitísimo. E hai outras realidades que tamén xogan con ese, ou resisten perante esa globalización, e que realmente resistiron, ou que están a resistir, e mesmo deberon de ser, en certo modo, modelos, non? Polo menos desde o meu punto de vista, non? Ben, se cadra, o traballo que estivo a facer estas últimas décadas no ámbito do corpus normativo, digamos que foi importante, digamos que adquiriu unha madurez, lóxicamente, tamén importante. Temos de horizonte, se cadra, a relación do que xa falaba, por exemplo, o profesor Rodríguez sobre a lusofonía, sobre todo nun mundo global, onde cada vez estamos máis expostos, onde vemos máis similitudes, onde cada vez é máis evidente a relación que hai entre o galego, o portugués, ou en realidade sobre o mesmo diasistema que compartimos, mas tamén é verdade que existe unha serie de condutas que parece que son as que chocan contra todo este sistema educativo, ou que aparentemente deben de ser positivos, non? Ou digamos que o sistema educativo deberá de dar como positivo, non? Sobre isto non podo falar moito máis, hai moitísimos traballos actuais, teño por aquí referenciado algún, vale, a parte dos propios traballos da Real Academia Galega sobre o galego segundo a mocidade, temos traballos de Ana Iglesias, de Rodríguez Carnota, que traballan a relación da mocidade coa lingua, non? Como está a situación a día de hoxe? Pois temos que ver, por exemplo, o que nos din as enquisas ou os inquéritos do IGE. Nunca, aparentemente, nunca, digo aparentemente porque as enquisas, lóxicamente, hai que telos asumirlos con cautela, pero nunca na historia do idioma galego o uso foi tan baixo. Como está respondendo o ámbito educativo? Estes datos que vou citar, que seguramente son coñecidos por case todos, ou polo menos non sorprenderán tanto, é que de media o galego utilízase na educación primaria neste país por menos dun 10%, vale? Non se sabemos, non podo precisarse por parte dos docentes, ou polo menos a presenza del, desde logo, non supera o 10%. Para os rapaces entre 5 e 14 anos, estímase que está nun 17%, nunha contorno urbana decae completamente, e mesmo no ensino universitario de media estímase que pode estar nun 20%, o sea, que é real, que desde logo non estou en condicións tampouco de desmentilo. Pero vemos que, desde logo, non estamos nunha situación de grande apoio ao galego no ensino. Moitos de nós, e sobre todo o alumnado, moitas veces entende que este problema, esta recesión que ven dándose, digamos que parte do franquismo, non? Claro, o franquismo, lóxicamente, coa súa censura, coa súa intención e intencionalidade asimiladora, glotocida, desde logo tivo unha serie de instrumentos para ir eliminando o idioma, os seus usos, e lóxicamente isto tamén ten que ver coa competencia, non? E sobre todo con esa ruptura interxeracional, non?
Pero é máis, non só a través de leis se crea ou se pode destruir, se crea ou se pode revitalizar ou se pode destruir un idioma. Beatriz Busto ten traballado a imaxe dos galegos, por exemplo, no cinema durante o franquismo, é unha imaxe completamente enxebrista, folclórica, case privada de calquer tipo de prestixio social, non? En realidad, o franquismo coa educación proseguiu unha estela radicalizada, digamos, moito máis intensificada, pero tampouco podemos perder de vista a Lei Moyano, e xa chegou desde aquela, e foi uns case 100 anos antes do golpe de Estado, e polo tanto vemos que isto ven moi de atrás. Mesmo algunhas ideas que existen plenamente a día de hoxe sobre o galego, por exemplo, no ensino, ou sobre todo, por exemplo, do non ensino en galego das matemáticas, podemos atopalas en persoeiros que viviron moito antes que nós. Teño aquí referenciado unha pequena cita que dicía, ou que polo menos escribía Lope de Vega nas súas Rimas humanas e divinas del licenciado Tomé de Burguillos en 1634, que dicía: «Si a las lenguas la ciencia no acompaña, lo mismo es saber griego que gallego». É dicir, esa idea de que en realidade, pois, para as ciencias, para os altos saberes, para o máis abstracto, pois, o galego non é válido, non? É dicir, estas ideas veñen de moi atrás, non? Onde se xeran estas ideas? Moitas veces nós mesmos pensamos que estas ideas sobre o galego, sobre a súa vinculación co mundo rural, con esa Galicia pois que ás veces se entende como atrasada, infelizmente así, teñen que ver con unha imaxe propia, xerada aquí, endóxena. Pero cabe pensar se realmente un pobo chega a crear ese auto-odio ou eses prexuizos sobre si mesmo dunha maneira natural. Isto todo ven sendo tratado, por moitos autores, moitísimas teorías que explican ou que nos poden axudar a explicar isto, non? Algúnas como a de Lewin, da autoesteripación negativa, vale? A ameaza do estereotipo, de Steele e Aronson, son moitas que nos axudan a explicar isto. O que sí que sabemos sobre a orixe destes prexuizos é de que xa os podemos rastrexar no século XVII. Hai obras do século XVII que tratan personaxes galegos e que xa automáticamente vemos que, digamos que anuncia un certo auto-odio, non? Dicía Tirso, ou escribía Tirso de Molina nos Amantes de Teruel, que cando falaba un nobre galego dicía: «Soy noble aunque gallego», non? É dicir, esa serie de cuestións chaman a atención. Tamén noutras panxoliñas, o galego pide perdón por ser galego, eu son galega, con perdón, a miña lingua é galega, que aínda é moito peor, ou, por exemplo, a ocultación da identidade, non? Tirso de Molina tamén nos fala na Sevillana de la Sagra: «Non es poca maravilla que el gallego acá en Castella dice que é de Portugal». Se di que de Portugal é porque precisa escapar dunha punición social, dun castigo social por pertencer a outro tipo de identidade, non? Por lo tanto, vemos que ese auto-odio, pois, está creado, ou polo menos podemos, facendo un estudo ben documentado, atopámolo previamente xa fora do país. E máis, cando sabemos que aquí dentro se asume, venme á cabeza, por exemplo, o Cadiceño de Rosalía de Castro no 19, onde xa uns tipos, uns paisanos, pois, xa teñen interiorizado ese auto-odio, non? E digamos que cando chegan aquí, pois, pretenden facerse, pasar por outras persoas, en realidade, non? Ainda que toda a xente na vila sabe quen son. Ou, por exemplo, Pondal, que xa dicía sobre o galego: a lingua tiveran por lingua de escravos, non? Ben, polo tanto, chámanos a atención que isto que se xera hai tanto tempo e se xera fora, realmente acabara influindo aquí. Para darlle un pouco de actualidade a esta pequena comunicación, quería recordar o que pasou, se non lembro mal, en 2011, nun programa nun reality español que era Gran Hermano, onde unha concursante expresaba un certo desagrado cara unha parella que pudera ser galego falante, non?
E neste mes, nas redes sociais tamén estivo circulou moito, por así dicilo, algo moi similar no outro programa, neste caso da TVG, non sei se foi afortunado ou non que se emitise iso, mas era outra mostra en certo modo, de racismo lingüístico e desde logo de autoodio, porque esas palabras eran moi semellantes, pero viñan de parte dunha persoa tamén galega. E, polo tanto, chámanos a atención. Entón, ata que punto a idea que temos sobre de nós mesmos e que vemos que se xera no pasado e xerase fora é a nosa propia? Non é fácil responder a isto. Eu recordo hai anos un xornal con moita tirada, xornal escrito íntegramente en español, máis galego, agasallaba con unha serie de cuncas onde supostamente se representaba a forma de ser os galegos. Esas cuncas, recordoas bastante ben, poñen algo así como indeciso, comellón. Era unha serie de imaxes que realmente custaba pensar que nós mesmos tiveramos esa percepción de nós. E dicir, en realidade, parecía máis ben algo creado desde fora, como unha especie de estampa. Pero, sin embargo, a idea era representarnos. Era raro, como mínimo era un pouco extraño, non? Un dos exercicios que ás veces facía eu na clase era preguntarlle aos alumnos e ás alumnas sobre a idea que tiñan do país, non? Se eu lles preguntaba, por exemplo, se era chuvioso ou se era seco, a maior parte das respostas eran chuvioso. Se tiveras que dar algún punto cardinal donde está Galiza, que dirías? No noroeste. Se tiveras que dar algún tipo de alimento típico galego, que dirías? Marisco. E ao final, facendo, digamos, un análise sobre iso, para quen somos un país chuvioso? Para un irlandés? Para un británico? Para un francés? Non o creo. Para quen somos noroeste? Para un francés? Non. Para un irlandés? Tampouco. Para un italiano? Tal vez, pero seguramente non. É dicir, parece que o noso centro imagolóxico, se quere dicir desta maneira, está no centro da península. É dicir, case sen percatarnos, ou si percatándonos, digamos que chegamos a asumir esos postulados que se crean sobre nós desde outros lugares, hexemónicos, políticamente. E quen di políticamente, di finalmente lingüísticamente e culturalmente, non? Mesmo, ás veces chegamos ou chégase mesmo o caso de que incluímos xa non só o idioma, que ven neste caso de Castela, a pesar de que os alumnos en secundaria cóstalles entender isto de que é Castela e por que o castelán procede de Castela, unha cousa curiosa, e mesmo chegamos a escoitar de voz de galegos aquilo de, bueno, isto é a vergonza do galego, a vergonza del gallego, cando se deixa algo no prato. Esta expresión castelá que realmente é denigratoria contra os galegos, porque no fondo ten unha idea negativa. Ou, por exemplo, aquel refrán, ou polo menos aquel dito de gallegos e asturianos primos hermanos, que nace con unha idea que non é nada positiva, e que nace en Madrid, e que nace principalmente no século XVIII, posiblemente xa no XVII xa comezara. Mesmo un pouco falando sobre o que dicía o profesor Rodríguez, algúns sketches que se ven na TVG, infelizmente, mesmo poderían ser moi similares ou recordarnos algún tipo de sainete entre mes ou comedia de gallegos que se facía en Madrid, con tipos que se burlan sobre eles mesmos. Chama a atención ata que punto esa imaxe nosa é realmente nosa. Estamos asumindo unhas ideas propias ou simplemente estamos sendo asimilados, mesmo no plano estereotípico, non? Cando falo co alumnado, moitas veces aparecen estes vellos estereotipos categorizados perfectamente polo profesor Freixeiro Matos sobre prexuizos vellos, novos, etc. E un deses prexuizos vellos, como ben saberedes, é aquel que nos liga pois a unha falta de cultura, a un certo atraso, todo isto vinculado de alguma maneira non á cidade, senón ao campo, sobre a idea dunha Galicia pobre. E isto, aínda a día de hoxe, está vixente, ou polo menos
os docentes de galego tendemos a ver isto, ou polo menos a vivir isto moitas veces. É unha idea creada por eles, é unha idea creada por nós mesmos, quen sabe, ou si se sabe. Recordo, hai uns anos, unha magistrada en 2021 referíase a Galiza como a Galiza profunda. A Galiza profunda, onde había unha rapaza que lle iría, según esta persoa, moito mellor en Marbella, sitio cosmopolita, etcétera, etcétera, supostamente en idea desta persoa, que moito mellor que na Galiza profunda, non? Esa Galiza profunda a que moitas veces se recordan, se refiren os nosos, non só adolescentes, que porque ao final son vítimas simplemente deste sistema, todos somos vítimas tamén deste sistema educativo, senón a sociedade, ten seguramente os inicios noutras ideas. Eu teño aquí algunhas destas citas, son moitísimas, mas recollo simplemente algunhas. Dicía Quevedo, na España defendida en 1609, que Galicia era recoñecida por ser ruda, pobre, bárbara e remota. Remota desde un punto de vista de Madrid, claro, non desde o punto de vista da Bretaña francesa ou de Portugal, que digamos que están vía marítima a nada, non? Isto dicía en 1609, pero que, por exemplo, un cronista áulico de grande importancia no mundo castelán, que era chamado Alfonso de Palencia, se dicía na súa gesta ou gesta hispaniensa que Galicia era pobre por natureza, separada de la llanura campestre por altas montañas. Juan de Mena, tamén importante intelectual da corte castelá, referíase a la brava Galicia, donde se cría feroce la gente, e isto dicía no século XV, pero que máis, mesmo poderíamos chegar ao século XIV, en 1386, o rei Juan de Castela, Xoán I de Castela, referíase a Galicia como un barranco cerrado de montañas por toda parte. Todo isto que nos ven de tantos séculos atrás, mirade, estamos falando do século XIV, ven sendo repetido unha e outra vez. Dionisio Pérez, en 1929, xa dicía Galicia pobre, mísera e atrasada e entristecida. E menos mal que aínda tivemos algún tipo de defensa por parte dos nosos intelectuais, caso de Martín Sarmiento, que denunciaba precisamente iso, esa idea que se tiña na meseta en Madrid, concretamente de que Galicia era un complexo de montañas áridas, incultas e inhabitables, que él, lóxicamente, desmentía. Esa idea, polo tanto, esa Galicia pobre non é nosa. Ven de fora, e ven de hai moito tempo. Dai esta pegada do pasado que padecemos a día de hoxe. A idea do galego como un ser rudo, ou as persoas, ou, digamos, falantes de galego como persoas que xamos rudas ou atrasadas, ou do campo, etcétera, etcétera, tamén entronca perfectamente con isto. Outra vez, somos capaces de atopalo nas fontes. Dicía, por exemplo, Ambrosio de Morales, para facer unha serie de cambios, en 1572, que dicía, non es gente la gallega para poneros a tales cosas, non chegaban a ese nivel, non? Eran salvaxes, eran rudos. Por outra parte, temos a Lope de Vega, xa un clásico, no Laurel de Apolo, en 1630, dicía que Galicia nunca fértil de poetas, mas de casas nobles. De poetas, nada. As cantigas medievais, etcétera, etcétera, nada. País de incultura, país de atraso, non? E todo isto, aínda o podemos ver no século XIX e XX, con, digamos, moitísima frecuencia, non? Dicía Alejandro Mola en 1897 que o galego se caracterizaba por esa crasa ignorancia e mala educación, e Constantino Horta galego denunciaba que para a xente da meseta os galegos éramos un pueblo de imbéciles estúpidos, incapaces de producir nada intelectualmente. Ben, todo isto, en certo modo, entronca con esas ideas previas, eses prexuizos que non son nosos, que nos veñen desde fora, impostos como tantas cousas. E coa lingua, tanto do mesmo. Dicía, en este caso, Mira da Mescua, moi claramente, que dicía: solo no hablaré gallego por ser lengua de aguadores e lacayos. É dicir, que calquera outro idioma era capaz. No país tivo algún tipo de repercusión isto? Houve algún tipo de denuncia? Houve xente consciente? Sí, sabémoslo perfectamente no século da Ilustración, no século das Luces, mas previamente tamén.
Naquelas festas minervais de 1697, dicía Xoán do Río e Outeiro, eu traduzo directamente, porque o nome que aparece ele está deturpado e castelanizado, Juan del Río e Otero, dicía o seguinte: na nosa lingua esquecida, non máis que por ser galega. El era consciente, en realidade, dun vínculo que había entre identidade e lingua. É dicir, para el a marxinación do galego non era por outra razón que por ser galego. Chama atención todo isto. E poderíamos seguir así con moitas citas máis, dúcias de citas, que podemos rastrexar. Mesmo no século XIII existen algunhas delas. E chegamos ao día de hoxe. E a día de hoxe, como sabemos, nada disto existe. Infelizmente non é verdade. Dicía Pedro Almodóvar, en 2014, si yo hubiera sido un hombre analfabeto gallego, vou espero, decir, gallego como, di el, como analfabeto. Pero que tamén é verdade que o propio dicionario da RAE consignaba algo similar, o termo galego, gallego, como tatexo, como persoa de falta de cultura. Paco de León, hai 2 anos, dicía sobre unha personaxe que é unha personaxe casi gallega e tiene unha pedradita dada, unha galleguez. Isto non parece que non acaba, non? E a nosa adolescencia, os nosos rapaces, reciben estas informacións. E, en certo modo, hai unha parte deles que a rexeita e outros, como ben nos fala unha serie de teóricos, Jós e Danius, asumen isto como unha estrategia de adaptación. Ese é o problema. Que eles captan que hai unha xerarquía galego-español. Eles teñen que buscar nesa dicotomía a cal pertenceu, cal me dá máis desexabilidade social, esta ou a outra. Se desde fora pasa isto e desde dentro moitos xa asumen, por cal me decanto? En cal saio máis beneficiado? E aí está o problema, desde o meu punto de vista. Quero simplemente pechar non aínda a comunicación, senón estas citas, cunha que me chama poderosamente a atención e que xa leva algún tempo chamándome. Dicía José María Aznar, esa mesma persoa que, como nos dicía o profesor Rodríguez, se arrepiaba de haber escrito a Coruña, dicía que sobre Rajoy dicía: lo que pasa es que tiene su forma de ser, su personalidad, su estilo, su origen y oficio gallego. Se nos remontamos uns 600 anos, máis de 600 anos, podemos atopar as palabras de Fernán Pérez de Guzmán, referíndose a un nobre que non era galego, era castelán, e dicía: en sus maneras e costumbres concórase con la tierra onde vivía, que é Galicia, e dicía dunha forma despectiva, da mesma forma que o facía Aznar. Hai máis ou menos hai unha separación de 600 anos. Como pode ter tanta vixencia? Como podemos destruir isto? Como podemos loitar con algo e resistir algo así? Que resistíramos xa é todo un logro desde o meu punto de vista. Vou acabando un pouco para ver cal é esa pegada presente realmente. Vemos que todo isto que nos afecta, a pesar de estar nun pasado bastante afastado de nós, séculos e séculos, segue estando aí latente. Dicíame, eu vou tomando nota ás veces do que digo aos meus alumnos, persoas que eles non teñen ningún tipo de culpa, absolutamente, si teñen culpa os responsáveis que, digamos que incidiron nesta asimilación, na minimización do galego. En moitos institutos, a única clase que se dá en galego é a de galego. E isto afirmo radicalmente porque é algo que eu vivín. Aínda vendo outras materias que se teñen que impartir en galego, ás veces sucede iso. É dicir, impartir a clase en galego non é ler o libro que está en galego, é impartila. É isto que está sucedendo. Dicíame un alumno, de que me vai valer a min o galego, non? O outro dicíame, se eu marcho a Madrid, de que me vai valer saber biología en galego? O outro, matemáticas non tiene sentido en gallego. Finalmente, e chegamos a un punto, eu hablo español porque soy español. Realmente, cada unha desas afirmacións xa se poden rastrexar previamente. Dicía Luis Jiménez de Asua, vale, nos anos 60, penso, as linguas carecen de léxico, é dicir, o galego carece de léxico para manexarse na abstracción, de expresar os conceptos elevados. Volvemos a ese de que me vai valer o galego, non? Ou, por exemplo, Emiliano Iglesias, nos anos 30, citado por Carlos Callón, el gallego solo sirve para aislar os gallegos.
esa mesma idea de que para que me sirve a min estudiar bioloxía en galego. E, finalmente, nos anos 30, na revista Unidade, Luis Hurtado Álvarez, si eres español, habla español. Vemos como ese pasado tradúcese nun presente cargado de prexuizos, de autoodio, que iso sí que moitas veces non o reflicten todos os estudos. Desde o meu punto de vista, desde o punto de vista de Turner e de outros teóricos, a lingua, como ben nos dicía Xoán do Río Outeiro, ten que ver coa identidade. Se a identidade é desexável, o idioma como vertebrador desa identidade tamén o será. É dicir, non podemos pretender facer unha normalización baseada únicamente nun aspecto da identidade. Ten que ser algo global, ten que ser unha identidade que sexa desexável, que é o normal. Iso é normal en calquer parte do mundo, que unha persoa que está estudando desde a primaria, a secundaria, etc., aprenda sobre o seu país. Pero é que preguntas, por exemplo, á mocidade, que significa a bandeira galega? Non sei. Que significa o escudo? Que iso sabe calquer persoa en calquer parte do mundo, do seu propio país. Non teño nin idea. Poderías citarme algún tipo de persoas referenciais galegas ao longo da historia? Sí, Rosalía de Castro, perfecto. E alguén máis? Nos 2000 anos de historia que temos? Non. Que está fallando? Falla precisamente unha intencionalidade. A intencionalidade de non forxar unha identidade forte. Forte no sentido de crítica ou polo menos de realmente informada. E, polo tanto, eu conclúo outra vez con esa cita. O idioma, dicía Xoán do Río Outeiro, que era escoecida nada máis por ser galega, sería bon que fora prestixiada e digna precisamente por ser galega. E con isto, pois nada, quero concluir esta pequena comunicación. Moitas grazas a todos e todas. Bueno, despois de toda esta cantidade de citas que polo menos eu non era tan consciente de que había un autoodio ou unha concepción tan negativa de nós mesmos como pobo, como país, vamos lle dar a palabra ao catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, Ramón Mariño Paz. Moi bo día. Antes de nada, claro que quero agradecer á organización deste curso de verán que contase comigo para esta sesión. Encontrome pois feliz aquí nesta mesa que comparto moi gustosamente cunha das organizadoras e tamén con Alexandre Pérez Vigo, a quen xa lera pois en diferentes ocasións e con quen agora por fin pois comparto mesa. Ben, a organización pediume que falase efectivamente pois nesta sesión que baixo este lema, que leva este lema de a pegada presente no pasado. Vou volver a vista atrás naturalmente, non tanto ou non tan atrás como o fixo Alexandre, senón a un período de tempo bastante máis próximo a nós, máis ou menos ben sendo o período de tempo en que naceron os meus pais, é dicir, a sorte corrida pola lingua galega nos últimos 100 anos. Xa digo agora que, do meu punto de vista, hai, aínda a día de hoxe, dicía agora mesmo Alexandre, unha evidente pegada do pasado sobre o presente. E a verdade é que podemos dicir que 45 anos despois de declarado o galego lingua cooficial de Galicia no Estatuto de Autonomía actual, a dinámica, a marcha que a lingua viña levando desde moito tempo atrás, pois non cambiou sustancialmente de trayectoria. Houbo cambios, evidentemente. Probablemente o proceso de perda, o proceso de sustitución lingüística sería máis rápido se non acontecese todo o que aconteceu, pero sustancialmente creo que estes 45 anos de política lingüística teñen máis déficits
que beneficios. Ben, vou volver un pouco a vista atrás, pero non demasiado atrás. Realmente vou prescindir de toda esta longa consideración histórica que tendes aquí. E quero me centrar na seguinte cuestión. A Galicia en que nacen os meus pais, a Galicia de 1920, a Galicia de 1900, é unha Galicia que aínda se asemellaba moito pois a Galicia do século XIX, a Galicia do século XVIII e mesmo a Galicia de antes. Unha Galicia con enorme peso do sector primario, unha Galicia fundamentalmente agraria e mariñeira, unha Galicia en que o uso da lingua galega e o descoñecemento do idioma castelán estaban moi generalizados. Fixadevos en que no ano 1800, o xesuíta Juan Francisco de Masdeu, autor dunha famosa historia de España, dicía máis ou menos algo así como o seguinte: lo que ha querido y quiere el ministerio no es que los españoles olviden sus lenguas provinciales, sino que sepan y entiendan la de la corte. É dicir, que a altura de 1800, cando escribe Masdeu, e aínda diría eu tamén en boa medida a altura de 1900, había moita xente en Galicia, en outros lugares do Estado español, que non sabían, probablemente, non sabían falar correctamente, e nin sequera, segundo di el, entendían o español. Era unha situación en que a permanencia do monolingüismo en galego como comportamento lingüístico habitual explicábase, do meu punto de vista, por unha parte, porque non había grandes motivacións ou non había realmente ningunha motivación para abandonar o galego. Non as había porque aquela sociedade era unha sociedade en que as perspectivas de promoción social eran remotas. Perspectivas de promoción social asociadas a aprendizaxe do castelán eran perspectivas moi remotas e, por tanto, para facer o tipo de vida que viñan facendo os antepasados desde séculos atrás, o español, o castelán, era unha ferramenta innecesaria. Tampouco había realmente maneira de aprendelo correctamente, non había realmente como aprendelo, en primeiro lugar porque a escola tardou moito en chegar á inmensa maioría da poboación de Galicia, e en segundo lugar, claro, tamén porque a mobilidade xeográfica era tamén daquela moi reducida, e, por tanto, as posibilidades de interactuar con persoas que falasen habitualmente en castelán e grazas a esa interacción, aprender o castelán, era tamén reducidas ou moi reducidas para a inmensa maioría da xente. De modo que a Galiza de 1926, por poñer un número redondo de referencia 100 anos atrás, era unha Galiza que pouco cambiara respecto da de 1900, respecto da do século XIX e respecto tamén da de séculos atrás. Esta táboa, algunhas das miñas exalumnas que están aquí presentes se cadra recordan algúns destes datos. Esta táboa ben coñecida é, creo eu, suficientemente ilustrativa de, en fin, cal é a cuestión da que estamos a falar. Trátase de táboas extraídas do mapa sociolingüístico de Galicia, da súa primeira entrega, en que se fala da evolución do monolingüismo e do bilingüismo na Galicia agora se serían os últimos, en fin, dos 100 anos que van máis ou menos do último terzo do século XIX ou último terzo do século XX. Observade que no último terzo do século XIX, o monolingüismo en galego presenta, de acordo con este traballo, pois porcentaxes do 88, 84% aproximadamente. E se imos o do bilingüismo, o bilingüismo con predominio do galego é tamén netamente superior ao bilingüismo en castelán, 7,3 fronte a 1,4, 8,9 fronte a 2,6, etc.
A caída do monolingüismo en galego e o ascenso do monolingüismo en castelán é notable, desde logo xa nos primeiros anos do século XX, pero observade que hai un salto adiante, que realmente significa unha ruptura, un salto adiante abrupto para os grupos de persoas nacidas alrededor do ano 1924. Persoas, por tanto, que nacen na década de 1920, como eu dicía, no meu caso serían os meus pais, no vosso caso poderían ser os vosos avós ou bisavós, se cadra, non? Son persoas que chegan á educación, que logo se socializan, que forman a súa familia, desenvolven unha vida xa fundamentalmente en pleno franquismo, porque o franquismo aquí en Galiza realmente instaurase en xullo de 1936. A partir de aquí, observade o proceso de perda de monolingüismo en galego continúa caendo, o salto adiante máis abrupto é o desta xeración, logo, evidentemente, vaise facendo máis lento, van quedando tamén grupos de poboación menos numerosos para que iso se poida producir con tanta velocidade, e polo outro lado, polo lado do bilingüismo, observade que as taxas de bilingüismo con predominio do galego, que predominan sobre as de bilingüismo con predominio do castelán, máis ou menos ata esta altura, nacidos en 1967, 1967, logo comezan a estar xa por baixo das porcentaxes relativas ao bilingüismo con predominio do castelán. En fin, o abandono do galego, o completo abandono do galego, é obvio que adoita requirir dúas ou tres xeracións, e que, por tanto, é natural, é entendible, que o proceso parta dunha situación de monolingüismo en galego e que logo vaya transitando polo bilingüismo con predominio do galego, o bilingüismo con predominio do castelán e, finalmente, o monolingüismo en castelán. Realmente, isto ven sendo o que observamos nesta gráfica, inspirada no mapa sociolingüístico de Galicia, e tamén nun traballo de Monteagudo do ano 2017. Realmente, na segunda metade do século XIX, quen se castelaniza, ou as clases que se castelanizan, son as clases acomodadas e, sobre todo, as clases acomodadas urbanas. Hai testemuños daquela época que nos falan de como nas familias de clase acomodada urbanas os pais poñían daquela especial cuidado en que os fillos non se lles escapasen palabras en galego que aprendían dos criados que traballaban na casa. Da mesma maneira, observacións de xente da mesma procedencia social que falan do cuidado que daquela poñían os pais en que os seus fillos fosen fillos que non caesen no que daquela estas clases non entendían como unha vergonza, que era, non era outra cosa que a vergonza de utilizar os fillos ás veces palabras da lingua que utilizaban os criados na casa. Ata 1924, máis ou menos, esta zona do centro da gráfica, pois o que medra fundamentalmente é o grupo dos bilingües con predominio do galego, e a partir destas
destas datas, de mediados do século XX, máis ou menos, o que se produce é un gran salto adiante no predominio ou no aumento dos grupos de bilingües con predominio do castelán ou de monolingües en castelán. En fin, esta é a situación en que chegamos ao final do franquismo, en que chegamos ao final, por tanto, dun período histórico en que toda a pesada carga de prexuizos que gravitara sobre o galego desde séculos atrás, da que antes falaba Alexandre, toda esa pesada carga de prexuizos foi exacerbouse desde o poder. Non só, obviamente, excluindo o galego e outras linguas de todo tipo de funcións de carácter formal, senón tamén, claro, maximizando a carga dos prexuizos que se viñeran larvando desde séculos atrás. Ben, por tanto, ese salto abrupto cara adiante no proceso de perda do monolingüismo galego e o avance do uso do castelán que se produce nese tempo, é obvio que hai que conectalo en primeiro lugar coa persecución política do idioma. Tamén aquí poderíamos ir moi atrás. Poderíamos ir, por exemplo, os propios decretos de Nueva Planta, dirixidos, claro, contra o catalán, poderíamos ir tamén á propia Lei Moyano de 1857 que establece o sistema educativo que perdurará durante décadas e décadas e onde o único idioma que se concibe como idioma para o exercicio docente é o castelán. Durante o franquismo, desde logo, isto perdura e isto exacérbase. En fin, como con certeza saberedes, durante a Segunda República chegou a aprobarse un referéndum un estatuto de autonomía que abría as portas non só para que o galego, para declarar o galego lingua cooficial, claro, pero tamén abría as portas para a entrada nos 3 niveis educativos e a entrada na administración de Galiza. De tal maneira que esta foi unha enorme oportunidade histórica perdida que ademais foi seguida inmediatamente, como antes decía, dunha exacerbación, en fin, de todo o proceso de persecución que viña xa de moi atrás. Ben, esta cuestión da persecución política é obvio que, ademais, acontece nun contexto dunha radical transformación social, unha radical transformación social que non é exclusiva de Galicia, evidentemente, pero que a nós afectanos tamén moi claramente e que naturalmente hai que conectar tamén coas cuestións relativas aos usos lingüísticos. É un enorme cambio que ten que ver con datos tales como a urbanización, a extensión da escolarización e a diminución do analfabetismo, escolarización exclusivamente en castelán. Claro, ten que ver coa grandísima expansión dos medios de comunicación audiovisual que nacen coa radio nos anos 20 e que logo coñecen un proceso ben coñecido de difusión ao longo das décadas seguintes. Son tamén cambios que teñen que ver coa facilidade para as comunicacións por vía terrestre, por vía marítima, por vía aérea, que favorecen moitísimo a mobilidade xeográfica. Primeiro, para nós, moi vinculada á emigración. Hoxe en día, vinculada tamén á emigración, unha emigración, se credes, con características distintas á que se daba antes, e tamén, no día de hoxe, moi vinculada a unha actividade económica fortísima no mundo de hoxe, que é o turismo. Ben, estes datos relativos a estes cambios son ben coñecidos e, por tanto, non vou insistir moito neles. Datos relativos ás taxas de ruralidade e poboación urbana
na Galiza dos últimos 120 anos, máis ou menos, en fin, son sobradamente coñecidos. Recordades estes. Na Galiza de 1900, case 89% da poboación era rural, urbana o 6,6%, contextos semiurbanos 9,3%. Hai un descenso nos seguintes 60 anos, mas non tan acusado como o descenso abrupto que se dá entre 1960 e 2015 e que, do meu punto de vista, debe de continuar na actualidade. As taxas para 2015 están aí ben claras. Naturalmente, esta modificación, esta rápida caída das taxas de ruralidade na Galiza dos últimos 120 anos ten que ver tamén coa distribución por sectores da poboación activa, porque aquela Galiza de 1900, que sería moi parecida a de 1800 ou de 1700, case o 86% da poboación estaba activa, dedicábase a tarefas que tiñan que ver coa agricultura e a pesca, mentres que os outros dous sectores, secundario e terciario, como vedes, tiñan porcentaxes aínda moi pequenas. Polo contrario, na Galiza de 2020, no sector primario, agricultura e pesca, aparece inscrito só o 6,6% da poboación, mentres que no sector terciario, no sector de servizos, están máis de 2/3 da poboación. Observade tamén como a caída ten un ritmo sostido máis ou menos, ou esta evolución ten un ritmo sostido máis ou menos ata 1960, e de 1960 en diante faise a unha velocidade moitísimo maior. En fin, non son a persoa adecuada para explicar isto. Nesta táboa faime pensar tamén esta cuestión relativa ao sector de industria e construción, que polo que vexo ten no día de hoxe, 2020, bastante menos peso que en 1999. En 1999 aparecía un 29, no 2020 un 23. En fin, chamame a atención, pero como digo, non son a persoa adecuada para explicar isto. Ben, esta era a situación en que se chegaba ao final do franquismo. En 1981 o galego foi declarado lingua cooficial, abríronse en 1983, aprobouse unha lei de normalización lingüística. Cabería esperar, por tanto, que esa trayectoria que viña de tanto tempo atrás puidese ser modificada por esas políticas lingüísticas nesa nova situación que se abría entón para a lingua galega. Pero a verdade é que todos os que estamos aquí somos conscientes de que iso non foi así. Vou poñer únicamente algúns datos relativos ao uso lingüístico e á competencia lingüística. A primeira táboa que tendes aquí, que está baseada en datos tomados do mapa sociolingüístico de Galicia e tamén en enquisas realizadas polo Instituto Galego de Estatística para os últimos 20 e tantos anos, observade que o que tendes aquí é unha gráfica en que se marca a tendencia da lingua habitual da poboación maior de 15 anos, máis bella de 15 anos. E observade que, mentres que a liña azul, que é a relativa ou é a propia das persoas que teñen o galego como lingua habitual, ou ben monolingües en galego ou bilingües con predominio do galego, leva unha liña descendente, máis ou menos desde principios da década de 1990 ata 2023. Mentres que as persoas que teñen o castelán como lingua habitual, ben en réxime monolingüe ou bilingüe con predominio do castelán, pois ten unha liña ascendente que nese inquérito de 2023 sitúa xa un pouco por riba do bloque das persoas que teñen o galego como lingua habitual. Alexandre, claro, antes falaba de nenos
e de adolescentes, porque dedicou moita atención á cuestión da lingua no espazo docente. En fin, é obvio que este é un dos grandes problemas que debería afrontar hoxe unha política lingüística que estea realmente interesada en reverter este proceso. Refírome a datos relativos á lingua inicial e á lingua habitual da poboación de nenos e adolescentes de ata 14 anos, de persoas de entre 5 e 14 anos. Observade, en azul tendes as porcentaxes relativas a nenos con galego como lingua inicial, eran, de acordo con ese traballo de 2003, un 32,4%. Observade que hai unha caída que parece remansarse aquí, neste período de entre 2013 e 2018, non son porcentaxes, desde logo, diferentes, desde logo, demasiado significativas, pero que entre o 18 e o 23 dá un salto adiante bastante importante, de case o 19% a 10,7%. Ben, a isto sumade as porcentaxes relativas a aqueles nenos que se consideran, que son considerados neste traballo bilingües iniciais. En fin, observade que tamén hai unha certa tendencia decrecente e polo que se refire non a lingua inicial, senón a lingua habitual, pois máis ou menos o mesmo, de novo con este remanso que se dá aquí entre o 2013 e o 2018, en fin, que probablemente requeriría, non con certeza, non requeriría algunha atención. É obvio que isto está vinculado á cuestión da transmisión da lingua entre pais e nais e fillos, non? E os datos que tendes aquí, ou a gráfica que tendes aquí, creo que é bastante reveladora. É unha gráfica realizada por Enrique Montagudo e outros a propósito de datos tomados do traballo do inquérito do ano 2023. Aquí, nesta columna, tendes a transmisión de lingua para persoas que parten ou que están instaladas no galego. Observade que o nivel de desgaleguización que se observa nesta columna é prácticamente do 25%. Quere dicir, por tanto, que de cada 4 nenos galegofalantes, nese proceso de transmisión perdese un, que é un ritmo realmente elevado. Por lo menos, do meu punto de vista, e tendo en conta os datos que se presentan aquí. E, da outra banda, para aqueles que están instalados no castelán, observade que o proceso de mantemento é moito máis elevado, 94,3%, e o nivel de galeguización, é dicir, de nenos de pais castelán falantes que pasan a instalarse en galego, aparece aquí dun 5,7%. É moito máis baixo que o anterior, evidentemente, pero así é todo, é un dato no que compre reparar, porque é obvio que o futuro de galego ten que ir por esta vía, naturalmente. Outra cuestión relativa á competencia lingüística, que naturalmente ten que ver coa cuestión do ensino do galego nos últimos anos, nas últimas décadas, e que ten que ver naturalmente co famoso decreto de plurilingüismo. Capacidade para falar en galego da poboación de entre 5 e 14 anos. Pois observade como a capacidade ou a alta competencia en lingua galega descende desde o 57% aquí, neste dato de 2003,
ata o 27 no 2023 e a liña, polo contrario, dos que teñen pouca ou ningunha capacidade, nenos, para falar en galego, sobe do 18, aquí en 2003, sí, 18%, perdade, o 27%. Non sei se me estou enganando aquí coas cifras. En todo caso, o que é certo, que é evidente, é que se produce un descenso da competencia para falar en galego e un ascenso da incompetencia para facelo. E cousas moi parecidas, poderíamos dicir, da competencia, da capacidade para escribilo. Descenso da alta competencia para escribilo e ascenso da incompetencia para facelo. Por tanto, é obvio que aínda a día de hoxe, 2026, o pasado, a pegada do pasado, está moi presente na situación actual da lingua galega, porque, do meu punto de vista, as políticas lingüísticas desenvolvidas desde 1981, nos últimos 45 anos, levaron a introducir o galego nalgúns ámbitos de uso formal, en fin, ben coñecidos, que, por tanto, non os vou referir aquí, pero iso sí, con serias resistencias, nalgúns deles tamén bastante coñecidas, como, por exemplo, a do ensino en galego, non do galego, senón ensino en galego. Por non falar doutras, tamén sobradamente coñecidas, como a Administración de Xustiza ou as notarías. O que queira ir a unha notaría para facer un papel en lingua galega vai non ter difícil. Vai ter que buscar moito para que llo fagan. Ben, esas políticas, por tanto, serviron para introducir o galego en certos ámbitos de uso formal en que antes non estaba, con resistencias obvias, pero desde logo non serviron parece que non serviron para combater eficazmente toda a pesada carga de prexuízos que viña gravitando sobre el durante séculos e que foi exacerbada durante o franquismo. Isto, desde logo, é un dato que hai que ter en conta para explicar a caída da transmisión familiar. Ben, digamos, o fracaso das políticas lingüísticas, por tanto, en xeral, desenvolvidas desde entón, é unha das causas que hai que invocar para falar deste retroceso. Desde logo, o decreto de plurilingüismo creo que está resultando tamén lesivo, e os datos relativos aos últimos 20 anos, e particularmente os últimos 15, máis ou menos, así o revelan. Reparade non só no relativo a perda do galego como lingua inicial e lingua de uso habitual entre rapaces, senón tamén as taxas relativas á competencia para falalo e escribilo correctamente. Naturalmente, isto hai que vinculalo co decreto de plurilingüismo. Hai que vinculalo tamén con cousas que decía antes Alexandre, cuestións tales como a da inspección escolar. O propio Alexandre dicía antes que mesmo materias que deberían impartirse en galego non se imparten e parece que non hai ningunha inspección por riba que, en fin, que se encargue de corrixir iso. Lanzo tamén a idea, non sei ata que punto é certo, persoas que traballades en ensino medio probablemente poderedes dicirme isto, a idea de que se cadra durante moito tempo, non sei como é a cousa a día de hoxe, predominaron nas clases de galego, clases de lingua en xeral, métodos baseados sobre todo na ensinanza de gramática e non tanto métodos máis enfocados a fomentar a capacidade para falar e escribir a lingua correctamente. Non o sei, simplemente lanzo esa idea por se pode resultar útil. Hai outros aspectos da nosa vida actual que son tamén notablemente importantes e onde o galego ten que estar
se que quere ter futuro. A oferta de galego en internet, do meu punto de vista, foi insuficiente. É certo que hai, non sei desde cando, porque o meu coñecemento dese medio pois é limitado. É certo que no día de hoxe empezan a verse iniciativas moi interesantes como as que ti mencionabas anteriormente, pero probablemente debería haber unha implicación maior dos poderes públicos no fomento deste tipo de plataformas para a lingua. En fin, en xeral, nas políticas lingüísticas desenvolvidas últimamente, voto en falta maior interese, maior intensidade nas políticas lingüísticas destinadas a xente máis nova e, últimamente tamén, políticas lingüísticas destinadas a inmigrantes, que non sei realmente se existen. Vou acabando. En fin, é obvio que a adopción do castelán como lingua habitual por parte de moitas persoas nos últimos tempos está vinculada a cambios no estatus social, a cambios no lugar de residencia habitual ou a cambios ou a cousas que teñen que ver co uso de redes sociais. Por tanto, é necesario que se pense en políticas lingüísticas destinadas a este tipo de frontes en que se desenvolven as nosas vidas no día de hoxe. Políticas lingüísticas destinadas a facer atractivo o galego para a xente de condición, digamos, acomodada, de nivel económico e de instrucción media, que pode habitar en ámbitos urbanos ou en urbanizacións periurbanas ou en vilas e que necesita máis atención por parte destas políticas lingüísticas. E, desde logo, tamén políticas lingüísticas destinadas a, en fin, todas esas novas ferramentas de traballo e de ocio que, en fin, son as que circulan pola rede. No ano 2005 aprobouse no Parlamento por unanimidade un plan de normalización lingüística que apenas se executou ou de que quedaron moitísimas cousas sen executar. Creo, como antes dixen, que no día de hoxe sería especialmente importante executar moitas das cuestións previstas nese plan de normalización lingüística, especialmente en ámbitos como o da transmisión familiar, a infancia, a mocidade, a poboación inmigrante, etc. Realmente, en fin, sabemos ou estamos a espera de que apareza un novo plan de normalización lingüística que sabemos que empezou a facerse cando, en fin, saltaron as alarmas co último informe do Instituto Galego de Estatística. Non sabemos aínda que é o que se contempla nese plan, pero do meu punto de vista moitas das cousas que se contemplaban naquel Plan Xeral de Normalización Lingüística de 2005, que foi aprobado por unanimidade, poderían ou serían aínda útiles a día de hoxe. Probablemente habería que explicar, o primeiro que terían que facer sería explicarnos por que non se aplicou con decisión, por que non se aplicaron con decisión aquelas medidas previstas no Plan Xeral de Normalización Lingüística do ano 2005. Simplemente, como exemplo, observade algunhas cousas que se dicían que se marcaban como obxectivos para o sector da educación, familia e mocidade nese plan de 2005. 1. Asegurar a galeguización de todos os niveis do sistema educativo, tanto no ámbito docente como no das relacións interpersoais entre os distintos membros da comunidade educativa. 2. Fomentar a transmisión da lingua galega no ámbito familiar. 3. Habilitar dentro da cultura xuvenil espazos de uso pro galego a través dunha oferta de produtos de demanda masiva no eido da cultura e do ocio. 4. Fomentar entre a mocidade os valores funcionais, identitarios e diferenciais da lingua galega.
Isto, aprobado no 2005, vale perfectamente para o día de hoxe. Eu creo que nos últimos 20 anos, desde logo, por parte dos últimos gobernos, pois é unha tarefa que continúa estando pendente, porque realmente creo que non houve vontade de avanzar seriamente por este camiño. Acabo xa, agora sí, con esta cuestión. Hai unha idea que debería promoverse e difundirse seriamente por parte dos poderes públicos. Quen ten unha boa competencia en lingua galega ten un excelente punto de partida para chegar a ter unha boa competencia en portugués. As persoas que se expresan correctamente en galego, que o escriben correctamente, son persoas que teñen un excelente punto de partida para coñeceren tamén e chegaren a ter unha boa competencia no idioma portugués. Por tanto, do meu punto de vista, é necesario, en primeiro lugar, que se fagan campañas que promovan esta idea, que falen dos beneficios de coñecer o portugués no mundo de hoxe e da facilidade que o coñecemento do galego outorga para isto, non? Habería que tamén esforzarse en promover a presenza do portugués na vida pública da Galiza de hoxe, que ten que ser moitísimo maior do que é na actualidade. Presenza no mundo cultural, presenza tamén en actividades de tempo libre. En fin, xa que falamos de ensino, creo que habería que estender tamén moito a oferta de portugués nas ensinanzas medias, no ensino medio, que creo que a día de hoxe continúa sendo insuficiente. Por tanto, a xeito de, así como balance, entendo que o pasado continúa estando extraordinariamente presente no día de hoxe, como mostran, en fin, toda unha serie de datos que tratei de expoñervos aquí, pero, aínda que o dano feito é grande, creo que aínda estamos a tempo de remedialo, en fin, se é que empezamos a poñer medidas que poidan remedialo. En fin, máis nada, reitero o meu agradecemento polo convite e despídome. Bueno, así a modo de conclusión, eu quería que a ver se nos podían facer unha reflexión final. Fun tomando nota e Alexandre falaba de que había determinadas partes que nos daban a idea de positividade, non? No sentido de o galego está un pouco máis presente na música da rapazada, do Instagram, do streaming, pero a pesar diso falaba tamén de emerxencia lingüística. E do mesmo xeito, o doutor Ramón tamén, evidentemente, fixo unha, digamos, foi-nos explicando unha evolución do galego dende a década dos anos 2000, dende o 1900 ao 1920 ata a actualidade, e aí fomos conscientes de que como foi evolucionando ese monolingüismo que era a finais do século XIX, evidentemente un 88%, creo recordar, era totalmente en galego, ata a actualidade, onde vemos que descende o uso do galego, sobre todo dende a década dos 90, ao mesmo tempo que aumenta o uso do castelán. Pois ben, para sacar así unhas conclusións que nos poidades dar entre os dous, como podemos reverter ese proceso e, sobre todo, si podemos cargar a responsabilidade únicamente ás administracións, neste caso estou falando da administración da Xunta ou mesmo das administracións locais, e as políticas lingüísticas que aquí estou me referindo quizás por deformación profesional tamén ao decreto do plurilingüismo, porque evidentemente pois case facía como que as tres linguas, incluso equiparaba o inglés ás outras dúas, non? Sigue equiparando o inglés ás outras dúas. Como eso
podemos pensar que é únicamente responsabilidade desas políticas lingüísticas ou nós mesmos como sociedade somos corresponsables desta situación actual e non só como sociedade, senón tamén como individuos. E a pregunta é, como podemos reverter esa situación? Ben, algunhas das liñas de actuación indiqueinas ao final da miña exposición. Naturalmente, que as responsabilidades non son únicamente dos poderes públicos, senón tamén, en fin, de todos e cada un de nós, que podemos facer tamén moitas cousas nas nosas vidas privadas para asegurar que o galego perdure. Que é o que se pode facer? A mí pareceme especialmente importante que haxa políticas lingüísticas que fagan máis fácil para o conxunto das persoas o uso da lingua galega en todas aquelas actividades da súa vida para a que queiran utilizala. Actividades que van desde o máis íntimo, como é a lingua en que lle falas ao teu fillo ou filla, os teus netos ou netas, ata outras cousas en que no día de hoxe continúa sendo moi difícil, como, por exemplo, se un quere facer testamento, pois que con toda a naturalidade lle faga un testamento en lingua galega, ou se un quere pedir unha hipoteca, pois que o mesmo. Ben, é necesario que nós mesmos teñamos, por tanto, digamos, conciencia lingüística e, por tanto, conductas lingüísticas tendentes a isto, pero tamén é necesario que os poderes públicos nos faciliten isto. Do meu punto de vista, esta xa é unha cuestión persoal, claro, unha opinión persoal, os actuais poderes públicos en Galicia, falo dos poderes da Xunta de Galicia, sei que logo hai outros niveis, como o municipal, e que hai tamén políticas lingüísticas municipais que van nesta dirección, pero do meu punto de vista, para que haxa unha política lingüística distinta no nivel autonómico, é necesario que haxa un cambio político, senón non vexo como iso podería ser. Por tanto, para resumir, é necesario o compromiso persoal de todos e cada un de nós, é necesario que os poderes públicos nos faciliten iso. Para que os poderes públicos nos faciliten iso, é necesario que teñan realmente vontade de facelo, e do meu punto de vista, para que haxa unha administración realmente comprometida con ese tipo de políticas lingüísticas, sería necesario un cambio político. Sí, eu concordo plenamente co que acaba de dicir o profesor Mariño Paz. Lóxicamente, todos somos, como Ángeles ben dicías, corresponsáveis, non? Mais uns máis que outros somos responsáveis. E, desde logo, no ámbito da educación, do que eu podo falar directamente, non hai un marco realmente que nos permita, ou que lle permita ao alumnado desenvolver todas as súas competencias ou as súas posibilidades en galego. É un marco que completamente é limitante e, máis, completamente lesivo. Eu, por exemplo, nos últimos anos fago conta, antes facía máis que agora xa non tanto, de todas as palestras e comunicacións que nos ian dar os diferentes centros onde estivan, moitísimos as diapositivas, ou neles moitísimas veces as diapositivas de entrada e de benvida eran en galego, e a partir da diapositiva 1 a 2 xa estaba todo en castelán. E as persoas, falo de centros públicos ou centros da Consellería, públicos ou concertados, é igual, a partir de aí toda a comunicación era en castelán. Preguntabas, mira, poderías facelo? Sí, pero que para a rapazada conectas máis con eles en castelán. Bueno, se o que queres é conectar esa maneira, non sei, se o que queres é referenciar, ou que ser referencial, e dares un exemplo de pluralidade, de tolerancia e de amor polo propio, non estás conseguindo desa maneira. E, polo tanto, creo que as administracións teñen unha responsabilidade absoluta nisto. Non están facendo, sinceramente, creo que non están facendo o seu traballo,
se o que queren, se ese traballo era realmente revitalizar o galego. E o fío do que dicía o profesor Mariño Paz sobre a inmigración, creo que tamén hai moitas cousas que traballar. Como pode ser que os docentes de lingua galega non teñamos un manual para persoas que chegan, e persoas que serían inicialmente seguramente receptivas, non, a aprender o noso idioma, non? E máis, ás veces póñeselle paus nas rodas. E como pode ser que un alumno que procede do Brasil presupónselle que non vai saber galego e ten unha exención de 2 anos, mas impónselle desde o primeiro día o castelán. Presupónselle que el vai saber castelán, cando realmente é todo o contrario. E como pode ser que un alumno vido, por exemplo, de Rusia, falo deste curso, por exemplo, no meu caso, desde o día 1 exíxelle que saiba castelán. Agora, de exento, de galego queda exento. E non pasa nada e irás collendo, pero se non sabe ningún outro. É dicir, se pasamos desa xerarquía simbólica, é dicir, non falamos de abstraccións, falamos do día a día, de persoas que veñen aquí. E, polo tanto, eu creo que desde logo, as inspeccións, a consellería, etc., teñen que estar informados, e saben, eu supoño que son conscientes disso, mas non vexo que se actúe en absoluto. Por lo tanto, sí, somos corresponsáveis, todos nós temos un papel a cumprir, mas os que están arriba teñen un papel moito máis importante e teñen unha responsabilidade que teñen que afrontar, e se non afrontan non está facendo o seu traballo e, polo tanto, entendo que ten que haber un cambio. Sexa o que for, mas ten que haberlo. Rematar agradecendo a intervención de Alexandre Pérez e do profesor Mariño Paz. Moitas grazas por acompañarnos e creo que sí que levamos moitas cousas para pensar e reflexionar, sobre todo pois na nosa vida diaria. A min, como por exemplo, como docente, tamén me dá para facer un pouco de autocrítica e sacar de aquí moitas cousas nas que nunca tiña pensado, nunca caera. Bueno, moitas grazas.